Mi nai veo a pasear por esta zona e, bueno, cando se deu conta, pois nada, ela contou ata 8 cans e pouco máis se acorda, cando quixo darse conta estaba no chan e estaban os cans atacando ya. Tiraron no chan, desnudaron a completa, a señora puxose boca abaixo para cubrir a cabeza e o cuello e tal, e morderon pola espalda, nos brazos, nas pernas, e desgarraronlle piel e de todo. Bueno. Tuvo a lucidez cando estaba no chan de xirarse porse boca abaixo e cubrirse a cabeza cos brazos. Por sorte un veciño daqui, Miguel, pois chegou a tempo e puido sacarlle os cans de enriba. Mércores 25 de marzo, boas tardes e benvidos ao Galicia Noticias. Fala do ataque dunha decena de cans a unha veciña de Tomiño. A muller sufriu feridas graves, pero alo menos salvou a vida. O igual que un home en Moaña, o que a Garda Civil evitou unha morte segura. A vítima tiña 36 anos e sufrira unha parada respiratoria nunha vivenda da vila. Con moito traballo reanimárono e estabilizárono ata que chegou a ambulancia medicalizada. Tras salvalo, contaron coa colaboración da policía local. Escoiten un anticipo da historia. Unha persona tirada no chan, con mal color, con que ves que parece que está fallecido, empezas a movelo, había unha pareja ali, uns veciños que o movían un pouquiño, pero daba a impresión de que estaba fallecido. Y lo que hicimos fue relevarnos para hacer el tema del RCP. Venía con nosotros un agente de la policía local que nos prestó, bueno, se ofreció a traernos el DESA. Sí, fue bastante tiempo, sí. Estaríamos media hora entre que llegó la primera ambulancia y luego seguimos con las maniobras y se nos iba cada 2x3. En Ourense hai unhas escaleiras públicas moi peculiares, as das Mercedes. Vexan. Parecen unhas escaleiras de pedra normais polas que baixa a xente, pero non. Ninguén sabe moi ben por qué, pero con certa frecuencia hai coches que se empeñan en baixar por elas. O último este turismo portugués, que acabaron sacando do embrollo ese bo feixe de compatriotas. Estábamos na residencia e vimos que había así bastante alboroto, tal, serían sobre as 11:30 da noite. E nada, saímos para fora e vimos aquí un coche baixado ata o primeiro escalón, eran uns portugueses e bueno, pois nada, empezáronnos a decir que entraron por aí recto, deberon de entrar por aí e quedaron ali atrapados. Entón empezaron a chamar, empezaron a vir portugueses e portugueses e portugueses, chegaron aquí como 8 ou 9 e empezaban a decir 2.000 kilos, empuxámolo. E nos, bueno, pois tal, empezábanos a contar a nós tamén, pero nós non participamos porque poñerse diante dun coche escaleiras para baixo pois non era moi boa idea, eu creo. En Santiago, varios aloxamentos da zona bella da cidade sufriron actos vandálicos nos últimos días, xunto cando comezou a medrar a chegada de peregrinos. Un hostal localizado preto da catedral denunciou que lle colocaron silicona na porta e tamén nas caixas das que os turistas collen as chaves para acceder ao aloxamento. Somos veciños da cidade, non somos grandes empresas, luchamos por traballar día a día e por darlle aos turistas unha cidade como se merece Santiago, e máis agora que cobramos a tasa turística. Entón, agora que cobramos tasa turística, como lle podemos pedir a un cliente que non pode salir do establecemento por un ataque de vandalismo contra os turistas e despois pedirlle que nos pague tasa turística? A Semana Santa marca tradicionalmente o comezo da temporada alta no Camiño de Santiago. Estes días os albergues ultiman os preparativos para recibir os peregrinos. O camiño comeza a encherse e nos vindeiros meses agardan recibir milleiros de visitantes que buscan unha parada confortable e reparadora na súa peregrinación cara a Compostela. Esperamos pues eso, que nos próximos días se vayan concretando, pero bueno, a ocupación en principio é pues, bastante boa, ronda en algúns albergues o 75%, sobre todo nos últimos tramos. I hope I will make it to Santiago. Bueno, una experiencia maravillosa, realmente. Tenemos varios años haciéndolo y este año vamos de Ponferrada a Santiago a culminar una vez más. Primeira parada do Galicia Noticias de hoxe en Pontevedra, xa no treito final do xuízo polo crime de Salceda. Andrea, comezaron xa as deliberacións do xurado popular.
Pois será a partir de mañá xoves cando o xurado popular comece a deliberar e os familiares da vítima agardan que ese veredicto sexa de culpabilidade. Onte, durante a súa intervención, o acusado Florián Rama declarouse inocente. Dixo que non lembraba se o día dos feitos estivera en Salceda de Caselas, nin tampouco se lembraba do PAF. Ás portas do cal sucederon os feitos. Lembramos que tanto a Fiscalía como a acusación piden para el a pena máxima, 25 anos de cadea por asasinato con agravante de aleivosía e indemnizacións de máis de 300.000 euros para os familiares da vítima. Mentres tanto, a defensa pide a súa libre absolución. 4 albaneses acusados de roubar en 3 vivendas de Teo, Oleiros e Brión en febreiro de 2022 libráronse de entrar en prisión tras chegar a un acordo todas as partes no xuízo celebrado esta mañá na Audiencia Provincial en Santiago. Reducíronlle as penas pola dilación indebida do procedemento e porque recoñeceron os feitos e xa pagaron a indemnización exixida como responsabilidade civil, unha sentenza que algunha das vítimas considera inxusta. A vista de conformidade celebrouse esta mañá na sección sexta da Audiencia Provincial de Santiago. Os acusados de nacionalidade albanesa compareceron por videoconferencia desde Alicante, un desde a prisión onde cumple pena por outra causa e os outros 3 desde o xulgado. Están acusados de entrar a roubar en 3 vivendas en febreiro de 2022, forzando as ventás nos 3 casos. En Teo levaron unha colonia e un bote con 200 euros. Nunha casa de Oleiros forzaron a caixa forte e levaron 2.000 euros e xoias. En unha vivenda de Bastavales en Brión roubaron armas de caza, munición, xoias e 600 euros. A Fiscalía pedía inicialmente 11 anos de prisión polo delito continuado de roubo con forza en casa habitada, falsidade documental e pertenza a grupo criminal. O acordo final suprime este último delito e as penas reducíronse aplicándose as atenuantes de reparación do dano e dilación indebida do procedemento. Y han sido condenados por un delito continuado de robo con fuerza en casa habitada a la pena de 2 años de prisión y un delito de falsedad documental, solo 2 de ellos, a la pena de 3 meses de prisión y 3 meses de multa. Los acusados habían satisfecho la responsabilidad civil que reclamaban todos los perjudicados antes del juicio y bueno, también han tenido en cuenta las dilaciones que ha tenido la tramitación de procedimiento. Os acusados xa consignaron os 11.000 euros da indemnización exixida como responsabilidade civil. As penas de prisión tamén quedaron en suspenso coa condición de que non volvan cometer delitos da mesma natureza nos próximos 2 anos. Unha sentenza que non satisfai a unha das vítimas dos roubos que asegura que non repara o dano causado, sobre todo o psicolóxico. O seguro, tiñamos un seguro bastante baixiño e, bueno, non repararon todo, pero, bueno, é o que había. E, bueno, é o daño este que che queda... un medo ese que che queda todos os días ao chegar a casa e que ti aberta outra vez as portas e as ventanas, pois, bueno, é o susto ese, non hai que nos saque. A verdade que me gustaría que tuveran en prisión moitos anos. Non estou moito de acordo, pero, bueno, se a lei é así. A Garda Civil de Santiago, en colaboración coa do Milladoiro, prendeu 2 persoas por roubar en vivendas na contorna. Segundo os investigadores, pertencían a unha banda criminal residente en Cataluña que se desplazaba a áreas metropolitanas de todo o país para roubar durante varias semanas. Vixiaban os obxectivos e actuaban cando as casas quedaban baleiras. Tamén preto de Santiago, en Teo, a Policía Xudicial ten aberta unha investigación contra o xefe da Policía Local. Investigan se asinou as horas de servizo á comunidade impostas a un condenado por violencia de xénero sen que este as realizara. Tería que cumprilas ao servizo da Policía Local e supostamente non chegou a facelas, pero tería as acreditadas. Fontes municipais confirman que o xulgado investiga o xefe policial pola presunta falsificación do documento público e por encubrimento de condena. Unha hostaleira compostelá denuncia ataques vandálicos contra varios aloxamentos turísticos da zona vella. Segundo explica, a ela botáronlle silicona na porta e nas caixas das chaves, deixando pechados os hóspedes no interior. A chamada duns clientes que quedaron pechados dentro do hostal alertou a propietaria. Alguén atacara o establecemento na noite do venres. Eu non entendía o motivo, como que non pode sair. Dice, non, a porta non nos abre, non podemos sair. Vinimos correndo e realmente, pues, bueno, tiñamos silicona por toda a entrada da porta, os códigos estaban cheos de silicona e a porta chea de pegatinas que poñían turistas fora. Segundo denuncia, o seu non foi o único aloxamento que serviu de diana para os vándalos. Di que a silicona tamén apareceu noutros establecementos da zona de San Roque e Hortas nesa mesma madrugada. Eu mesma son a que fun avisando a moitos establecementos que me iba encontrando polo camiño mentre baixaba a Policía Nacional.
Explica que mesmo lle botaron o pegamento a un veciño que ten no portal un código similar ao das vivendas turísticas. Bueno, unha persona maior e ten un código, non ten porque perde as chaves, según conta, non? E a él tamén lle fixeron. Para Sheila, o peor non son os danos materiais, senón a experiencia desagradable pola que pasaron os hóspedes. Cree que están a pagar xustos por pecadores e defende que o seu hostal ten licenza dende 1980. Somos veciños da cidade, non somos grandes empresas, luchamos por traballar día a día e por darlle aos turistas unha cidade como se merece Santiago, e máis agora que cobramos a tasa turística. A policía está a investigar os feitos apoiada polas gravacións de videovixilancia. Mentres, no hostal xa volveron á normalidade agardando que nada semellante volva a suceder, sobre todo agora que comeza a temporada despois dun inverno frouxo. Na Coruña, o patrimonio artístico e monumental volveu sufrir danos desta volta no conxunto escultórico dos Menires, próximo á Torre de Hércules, onde desapareceu unha placa de bronce. Reyes. Sí, e polo momento descoñécese se se trata dun acto vandálico ou dun roubo planificado, pero o caso é que a placa de bronce que estaba colocada aquí mesmo xa non está. Desde o Concello teñen constancia da falta desta peza que forma parte deste parque escultórico dos Menires e están a realizar as xestións necesarias para poder repoñela canto antes. Con todo, os paseantes que frecuentan esta zona amosan a súa sorpresa porque non entenden como a puideron levar de aquí. Llevaron todas, había muchas por el camino, más pequeñas, más grandes, de todos los tipos. Las llevaron todas ya hace tiempo. Esta hace poco, pero bueno. O para la chatarra o para llevar de... para tener en casa de recuerdo, ¿no? Eso que hay. Cedeu a valla, que había unha valla de tipo artesanal que habían colocado ali, e debeu ceder e el foi detrás. El tiña no que eran os membros inferiores, eu sospeito que tiña fracturas importantes e despois o que lle podan atopar no hospital, pero bueno, a caída foi moi importante. Unha veciña de Tomiño resultou ferida de gravidade tras ser atacada por unha manda de cans. Como sucedeu, Demetrio? Sí, por mentras daba un paseo esta muller de 72 anos de idade foi atacada por 10 cans que se ensañaron con ela. Afortunadamente a intervención dun veciño evitou que a cousa fora aínda a maiores, conseguiu espantar aos animais e auxiliar a muller mentras se chegaban os equipos sanitarios, así como a policía local e a Garda Civil, que agora mesmo continúa coas investigacións. Os propietarios da casa, onde en principio se sospeitaba que podían sair os cans, negan que sean da súa propiedade, que eles sí teñen cans, pero que eses que os atacaron son outros animais que se achegan aos seus. Agora mesmo hai unha investigación aberta por parte da Garda Civil. Neste paseo de Vidancelle, na parroquia de Estás, en Tomiño, aquí foi o ataque dunha manda de cans pequenos que deixaron semiconsciente a unha veciña do lugar. Miña nai veo a pasear por esta zona e, bueno, cando se deu conta, pois nada, ela contou ata 8 cans. Pouco máis se acorda cando quiso darse conta estaba no chan e estaban os cans atacando ya. A muller de 77 anos recibiu a alta hospitalaria, recupérase xa na súa casa moi pretiño do lugar onde foi o ataque. Sufriu mordeduras destes cans que continúan soltos. Foi un veciño que conseguiu que o ataque non fora máis grave. Tuvo a lucidez cando estaba no chan de xirarse por se boca abaixo e cubrirse a cabeza cos brazos. As principales mordeduras foron nos antebrazos e espalda, tamén arañazos de patas, e, bueno, entre que ela se deu a volta e que Miguel chegou a tempo, pois está ben. A familia presentou denuncia na Garda Civil que está a investigar o que pasou. Os veciños aseguran que os cans pertencen a unha vivenda, pero a súa propietaria di que non son seus. Me aparecen unos perros por la parte de atrás y a mí me dan pena y entonces a veces le echo de comer, ¿sabes? Pero yo no sé de quién son. Entonces a veces me dan pena, le echo de comer y claro, yo como tengo perros atrás no me salen. Entonces ahora llamé a la protectora para que los vengan a buscar porque yo no quiero problemas. Pouco antes deste ataque, houbo outros nesta mesma parroquia. A chavala que ten 8 anos ou así, os 10 cans, pois colleron, pumba. E non rascaron unha perniña, pero case nada. Entón eu salín con unha vara e escaparon, pero aquilo era así, 10 cans. El veo aquí porque minutos antes o atacaran a el máis o fillo pequeno. Eles, pois, lograron zafarse, non lles pasou nada. Os veciños teñen medo a pasar preto desta casa. Eu vou por aquí a pé xa non vou, xa vou ter que dar a volta por outro lado. Non venimos aquí a echar a basura.
A Policía Local asegura que polo menos 9 destes animais non teñen identificación, polo que serán trasladados ao centro do can na Armenteira, en Meis. Falamos agora dunha intervención vital da Garda Civil en Moaña e dicímolo literalmente porque foi a atención de 2 axentes coa colaboración tamén da Policía Local a que conseguiu salvar a vida dun veciño en parada respiratoria. Son Carlos e Miguel. Son gardas civis en Moaña e acaban de facer un servizo dos importantes, salvar a vida dun veciño. Nos avisa un compañero de que está una señora gritando en el tercero del edificio de Concepción Arenal, el número 1. Y nada, acudimos allí corriendo, entramos en el edificio y vemos que hay una persona tirada en una habitación. Unha persona tirada no chan, con mal color, con que ves que parece que está fallecido, empezas a movelo, había unha pareja ali uns veciños que o movían un pouquiño, pero daba a impresión de que estaba fallecido. Axiña comprobaron que o home de 36 anos tiña un pulso feble e puxéronse mans á obra para sacalo adiante. Tuvimos que hacerle reanimación cardiopulmonar, estaríamos media hora entre que llegó la primera ambulancia y luego seguimos con las maniobras y se nos iba cada 2x3. Mentres, a Policía Local preparaba o desfibrilador. Non foi necesario, pero a situación era crítica. Temeron pola vida do home. Varias veces, porque aunque tiña pulso, a veces non respiraba. Paraba a respiración, había que cambiarlo de posición, había que poñelo de posición de seguridad para que vomitara. Foi bastante complicado, mireino bastante mal, pero bueno. Lograron reanimalo e estabilizalo ata que chegou a ambulancia medicalizada. Levaron ao hospital xa consciente. Carlos e Miguel foron unha axuda imprescindible para conseguilo. Gracias á comandancia que nos dá unha preparación, os monitores que teñen moita paciencia con nós, pois vamos aprendendo. Es unha actualización e un aprendizaje diario, porque cada vez que sales te encuentras con unha situación nueva. Entre os dous xuntan case medio século de servizo en Moaña. Esta vida salvada é para eles a satisfacción do deber cumprido. A ver, esto es una de las funciones nuestras de seguridad ciudadana, atención al ciudadano. Y afortunadamente o desafortunadamente hemos tenido muchos más casos de estos y bueno, en este caso podemos decir que ha sido gratificante el resultado, vamos. É unha vida humana é moi gratificante, a verdad. É un día máis. É axudar a xente que por o que nos pagan é o que temos que facer. Un veciño de Tui tivo que ser rescatado polos bombeiros despois de caer dende unha altura duns 5 metros. O home ten 86 anos. Debido ao impacto contra o chan, sufriu feridas graves nas pernas e tivo que ser ingresado no hospital. O accidente ocorreu nunha terraza privada a que a familia non permitiu o acceso coa cámara. O ancián estaba realizando tarefas na parte superior. Nun momento dado perdeu o equilibrio e precipitouse ao baleiro. Caeu a un patio interior desde unha altura de case 5 metros. O balado metálico non impediu a caída. E non sabemos se tropezou e foi contra a valla ou se apoiou na valla e a valla cedeu. A cuestión é que tanto el como a valla foron para baixo. Acudiron en primeiro lugar os servizos médicos do 061 que puideron baixar ata o patio coa axuda dunha escaleira. De seguido chegaron os bombeiros que inmovilizaron o ferido e argallaron o sistema para izalo en Padiola. Fixemos o que foi a inmovilización para evitar danos na columna. Tiña os membros inferiores bastante danados. E unha vez xa estaba inmobilizado e conseguimos colocar na Padiola, fixemos un sistema cunha escaleira de colisa e cun sistema de cordas para izalo con seguridade e leválo cara a ambulancia. Os sanitarios non desbotan que o home de 86 anos sufrira unha lesión na cadeira previa á caída, o que motivou que perdera a verticalidade. En todo caso, as feridas sufridas no accidente son graves. Persoa maior, víase que cunha mobilidade un pouco reducida, e bueno, coa caída desde esa altura, ademais abaixo era hormigón, polo tanto non amortiguou nada. El tiña no que eran os membros inferiores, eu sospeito que tiña fracturas importantes, e despois o que lle podan atopar no hospital, pero bueno, a caída foi moi importante. O home foi trasladado ao hospital onde permanece en observación. E vexan agora a seguinte información. Un turismo con matrícula portuguesa quedou esta noite atrancado nas escaleiras da céntrica Praza das Mercedes, na cidade de Ourense. Os veciños da zona dubidan que fora por culpa do GPS, que normalmente marca que ese é só un traxecto para peóns. Pero o máis curioso e arriscado desta historia é que unha dúcia de persoas conseguiron quitar o coche atrancado nas escaleiras prácticamente a peso no aire.
pasaba por aquí, pola calle, vino aí no segundo peldaño das escaleiras, vin que había bastante xente mirando e tal, porque claro, é algo realmente sorprendente. Abraiados quedaron todos os que onte pola noite viron un turismo escaleiras abaixo na céntrica Praza das Mercedes de Ourense. O coche chegaba ata esta liña, estaban as rodas dianteiras aquí apoiadas, e tamén tocaba co baixo no primeiro. As principais testemunhas foron as da residencia de estudiantes que hai ao pé das escaleiras. Estábamos na residencia e vimos que había así bastante alboroto, tal, serían sobre as 11:30 da noite. E nada, saímos para fora e vimos aquí un coche baixado ata o primeiro escalón, eran uns portugueses e bueno, pois nada, empezáronnos a decir que entraron por aí recto, deberon de entrar por aí, e quedaron ali atrapados. Os ocupantes do coche chamaron o seguro, pero o guindastre tardaba en chegar e decidiron actuar pola súa conta. Entón empezaron a chamar, empezaron a vir portugueses, chegaron aquí como 8 ou 9, e empezaban a decir 2.000 kilos, empuxámolo. E nos, bueno, pois tal, empezábannos a contar a nós tamén, pero nós non participamos porque poñerse diante dun coche escaleiras para baixo pois non era moi boa idea, eu creo. Pero malia o risco, se les seguiron co seu propósito. Le decíamos que por delante no se pusieran, porque el coche llevaba tracción delantera, era un Mercedes bajo, y si al arrancar le patinaba la rueda. No pudo, después venían, ya te digo, unos amigos que serían pues unos 15, entre 12 o 15 personas, y se fueron poniendo en el lateral, levantaron en aire y le metieron unas cosas debajo de la rueda para levantar el coche, y a la segunda, con los patinazos se levantó, lo consiguieron. Por sorte, a xogada rematou ben. Non é a primeira vez que un coche acaba trancado nas escaleiras das Mercedes. Unha persona de fora de aquí, imagíname que puxo o GPS, o mandou por aquí, igual o GPS ou se despistou ou non lle fixo facer a curva e seguiu para diante hasta que non foi abaixo de todo de milagro. É o segundo ou terceiro caso xa que pasa. O GPS normalmente mándate para baixo, non te manda de frente. Eso eu creo que ese é un error da persona que baixou por aí, porque é casi imposible. A nós, o GPS deixanos claro que este camiño é só para peóns, pero sexa culpa ou non do seu navegador, unha aventura pasaron, afortunadamente, sen máis danos cos baixos do coche. Esta mesma semana produciuse un incendio nun coche na estrada que une Cambados e a Lanzada. Por sorte, non houbo que lamentar feridos, pero non sempre é así. Hoxe preguntámonos como debemos actuar en caso de detectar un incendio cando estamos ao volante. Cada vez hai máis vehículos nas estradas, maior número de vehículos, maiores riscos. Non estamos exentos dos accidentes, tampouco de que nun momento dado o noso coche arda. Primeiros pasos que debemos dar. O vehículo comprobamos, vemos que empeza a botar fume, normalmente suele salir polos pedales ou huecos de ventilación. Parar o vehículo, señalizar a zona, proteger, alertar, proteger a zona para que non se produzca outro accidente máis, a través dos indicativos que hai do rotativo ese que se pon encima do vehículo, protegelo ben, nos colocarnos nunha zona segura. De mínimo 50 metros de distancia do coche. Nos, e se se dá o caso, as persoas que nos acompañen. Seguintes pasos que non debemos facer baixo ningún concepto. Abrir o capó. Se abrimos o capó do vehículo, sea un motor con tracción traseira ou dianteira, non abrir os capós, non abrir o maletero e manter iso cerrado, porque o que estamos facendo é, se abrimos, manter esa combustión, alimentándolle de oxígeno a esa combustión. Intentar apagar. Intentar sofocalo con calquera outro medio, porque non vamos a dar capaces. Nadie leva un extintor no vehículo. O ideal sería pois levar un extintor. E ese incendio é fácil apagalo en fase de conato. Normalmente sempre empezar a arder o vehículo no motor. Nin mantas, nin auga, nunca intentar apagar, tampouco volver ao coche. É como cando hai incendio nunha vivenda, non podes retornar a coller algo ao piso, senón xa ao mellor xa non volves. E aí pasa igual, porque pode haber unha explosión, pode tirarte para atrás dun airbag, dunha roda cando está ardendo, de gasolina do depósito, etc. etc. E iso pode ocasionar lesións maiores. O vehículo cando empeza a arder, o 99% das veces é sinistro. Por iso compre, máis que nunca, ter en conta estas recomendacións. Esta que ven nas imaxes é a presa Mai, do río Támega, entre os concellos ourensáns de Verín e Monterrei. Está documentada no século XIII, pero crese que se construíu no século X.
en todos estes anos leva soportando moitas arremetidas do Támega, pero a deste inverno puido con ela. Derrubouse unha parte pola presión da leña seca que vai polo leito do río. Agora os veciños reclaman a súa reconstrución. De seguida vemos todos os detalles aquí no Galicia Noticias. Dende hoxe mércores e ata novo aviso quedan suspendidas temporalmente as queimas de restos agrícolas ou forestais. A Consellería do Medio Rural toma esta decisión de xeito preventivo á vista da evolución das condicións meteorolóxicas e o risco de incendio. A prohibición de queimar restrollos aféctalles a todos os particulares de Galicia. Un cable telefónico descolgado dende hai máis de 2 meses mantén preocupados os veciños dun inmoble da illa de Arousa. Levan todo este tempo intentando que os responsables desta liña volvan a enganchar o tendido, pero tan só atopan o silencio como resposta. O tren de borrascas que nos afectou no mes de xaneiro deixou a súa pegada neste inmoble localizado no Paseo do Cantiño, na illa de Arousa. Daquela os refachos de vento arrancaron o cableado telefónico da fachada deste edificio, que continúa pendurado a día de hoxe. Os afectados, os propietarios dun baixo e unha vivenda, continúan loitando coa empresa de telefonía encargada do mantemento desta liña para que arranxe o problema. Pero ninguén lles dá unha solución e o cable continúa descolgado. Os que semella que aínda non se percataron da situación son os veciños que pasean por esta zona a diario. Paso todos os días por aquí. E nunca me din de cuenta. Eu fixei máis 2 días que está así colgado, pero se eu vira, se estivera antes, vio antes, non. Eu digo que estivera máis alta, non vira, pero hai 2 días que eu vexo así colgado, 2 días. Eu vino ayer aí solto, non sei se leva máis tempo, se non. Os encargados do establecemento hostaleiro impídelles, por exemplo, abrir o toldo con normalidade, pero tamén dificulta a entrada á vivenda. A quen por agora parece non afectar é aos viandantes. Oye, a xente non creo que toque nel para nada, porque vai pola sere, pero prácticamente non creo que sea peligroso. Non molesta para nada, home, é lógico que estea colgado arriba de todo, non que estea aí de calquera maneira. Pois van de afectar. A mí non estou a menos. Vexo veño para cá un pouco máis. A sera, pois bastante, non, digo eu. O que eu estou é porque é así, que non hai volta que dalle. A mí personalmente non me afecta, eu paso simplemente de paso, pero bueno, non dá moi boa imaxe que este así. Supoño que sí que para o negocio este, para a xente daqui do edificio, pois pode ser un problema, un inconveniente. Os afectados por esta situación están xa máis que fartos e pídenlle á empresa que se faga cargo do arranxo de maneira inmediata. Temen, a máis, que poida chegar a caer en riba de alguén e provoque unha desgraza. Estamos xa ás portas da Semana Santa e con ese período vacacional comeza tamén a temporada nos albergues do Camiño de Santiago. Como este ano coincide cedo, algúns abrirán despois, pero os que xa están funcionando, a ocupación rolda, segundo eles, o 75%. O peregrino destas datas é principalmente de orixe nacional. O Camiño comeza a encherse de peregrinos. Preferimos hacerlo en esta época, antes de temporada o después de temporada, porque están más solos los caminos, es más agradable, digamos, es como más tranquilo, llama más a la atención interior. En Semana Santa acostuma arrancar a temporada nos albergues, aínda que este ano, ao ser máis cedo, algúns aínda non están funcionando. En albergues, en hostales, dependiendo, porque es que como no está oficialmente abierta la temporada todavía, hay muchos albergues que aún no han abierto. Os que si o están xa prevén unha ocupación alta para a próxima semana. Esperamos pues eso, que nos próximos días se vayan concretando, pero bueno, a ocupación en principio é pues, bastante boa, ronda en algúns albergues o 75%, sobre todo nos últimos tramos. O tempo vai ser determinante porque nestas datas o peregrino adoita ser nacional e esperan ata o último momento para planificar a viaxe. Toda España, tamén de Europa, Francia e Italia tamén suele empezar a vir bastante xente nesta época. Haberá quen aproveite para vivir tamén as procesións de Semana Santa. Quen faga o camiño inglés pode coñecer as de Ferrol, se optan polo camiño primitivo as de Lugo, ou quen continúe ata a Costa da Morte as de Fisterra.
Bueno, una experiencia maravillosa, realmente. Tenemos varios años haciéndolo. Agora xa se pode reservar albergue a través da aplicación pioneira en Galicia bucalbergue.com. A Policía Nacional desartellou unha rede de explotación laboral no sector de cuidados a domicilio que operaba en Monforte e no barco de Valdeorras. Hai polo de agora 3 mulleres detidas, as 2 responsables da empresa e unha familiar dunha das persoas coidadas. A investigación comezou tras a denuncia dunha traballadora interna. Segundo a policía, a empresa empregaba mulleres en situación irregular aproveitándose da súa condición de vulnerabilidade. De momento identificáronse 7 vítimas, pero non se desbota que a medida que avanza a investigación aparezan máis. Tras prestar declaración, as detidas quedaron en liberdade e a empresa polo de agora continúa coa súa actividade. A Semana Santa comezará na Coruña con cortes de tráfico na Avenida da Pasaxe. A partir do luns e durante 3 días está prevista a demolición do viaduto de acceso ao Hospital Universitario, actuación que forma parte das obras do novo Chuac. Xunta e Concello Herculino habilitaron rutas alternativas para condutores e transporte público. Os traballos xa comezaron na Avenida da Pasaxe. Por agora, céntranse na eliminación da mediana que permitirá habilitar cambios de sentido. Todo ten que estar preparado para a demolición do viaduto do acceso ao hospital. Demolición que terá lugar do luns ao mércores de Semana Santa e que obrigará a pechar o tráfico no treito entre o Hospital Materno e o Chuac. Entre os afectados, os servizos de transporte público. Y claro, venimos en autobús, otras veces venimos en taxi, pero siempre, obviamente, no podemos. Venimos en autobús e sí nos afectará, claro. Eu uso sempre o bus e non teño nin idea. Bueno, pois habrá que ter paciencia, non queda outra. A Xunta adaptará os itinerarios das liñas de bus interurbano e o Concello da Coruña modificará e reforzará as liñas urbanas. Pero hai quen xa está a padecer as consecuencias das obras no seu día a día. É o caso da veciñanza das Xubias de Abaixo, que quedou sen conexión coas Xubias de Arriba. Porque temos coche non nos afecta moito, porque entramos e salimos, pero non somos nos solos. Mira, hai unha farmacia de arriba, queremos ir á farmacia, temos que andar 2 kilómetros para ir á farmacia. Por exemplo, hai unhas escaleras que van para arriba, pero quen sube esas escaleras? Só poden acceder ás súas casas por un único acceso a carón do Hospital Materno e a circulación está limitada aos residentes. Iso sí, algúns mesmo agradecen. Eu contentísimo. Mira, nunha tranquilidade, todo ben organizado, deron paso a quen tiñan que dar. Como alternativas para chegar ao Chuac, a partir do luns as principais rutas serán Alfonso Molina, a Rotonda de Mato Grande e a de Casabranca. Tamén se aconsella circular pola Estrada do Porto para os desplazamentos desde a cidade. Veciños dos concellos de Verín e Monterrei, na provincia de Ourense, reclaman unha reconstrucción dunha antiga presa que se esborrallou durante as borrascas deste inverno. Apuntan o seu valor non só histórico, senón tamén para o ecosistema da zona. Cristina. Esta presa, a presa Mai do río Támega, situada entre os concellos de Verín e Monterrei, é unha presa que está documentada desde o século XIII, pero calculan que pode ter 1 ou 2 séculos máis de antigüidade. O caso é que ao longo de todo este tempo ten soportado moitas embestidas do río Támega, pero a deste inverno puido con ela, caeu unha parte pola presión da leña seca que vai polo cauce do río. A historia desta presa remontase cando menos ao ano 1293, unha infraestructura do mosteiro de San Salvador de Celanova, que era o que daquela tiña capacidade para afrontar unha obra de tal envergadura, que conectaba cunha canle artificial de 2 kilómetros. Unha infraestructura tan grande e con tantas obras, unha infraestructura hidráulica para alimentar muiños, que creo que só unha institución como Celanova, que aparte está demostrado, porque na documentación aparece que era deles, pois eso, unha institución moi grande e moi poderosa podía construir unha obra así. A arqueóloga Nieves Amado ten documentada a presa Mai desde o século XIII, pero calcula que ten 100 ou 200 anos máis e sofre vendo no estado actual. Non só ela, tamén os veciños de Verín e Monterrei que empregan a cotío o paseo fluvial do Támega. Eloi, da Pousa, xa presentía o que ia pasar. A razón fundamental polo que a presa se va abaixo, polo que a presa colapsou,
foi porque estaba moi sucio o río cheo de árboles, amieiros que teñen unha crisis agora e están desaparecendo, están secando todos. Sinalan que desde a Confederación Hidrográfica do Douro, responsable da conca do Támega, se ofreceron a retirar as pedras, pero non a reconstruir a presa, algo que os veciños consideran imprescindible. Hai que legalo os que veñan despois tamén, e que se coñeza a historia. O propio Mosteiro de Celanova di que gastaron moitísimos cartos en arreglar a presa, a canle. Explican que a presa forma parte xa do espazo natural co seu propio ecosistema. É un criadeiro de pesca, é un criadeiro de fauna do río, é un humedal, prácticamente era unha especie de lago pequeno, non? Tanto o Concello de Monterrei como o de Verín amósanse dispostos a pelexaren pola restauración da presa, aínda que sexa con fondos propios para asegurar a súa continuidade no tempo. Rematamos por hoxe. Quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.